tal, señoras, como señores, como están? Son as 6:26 da tarde, como ven, non foi a fin do mundo. Parecía que sí, pero non. Aquí estamos os do Voltas co Prato para cociñar como todas as tardes en riguroso directo na televisión de Galicia. Se non me trabuco máis, e como todas as tardes poden seguirnos no noso Instagram, @voltascoprato, e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano durante case 190 programas, e que nos quedan 10 para chegar aos 200, así que estamos moi contentos de que nos vexan todas as tardes na televisión de Galicia, pero seguirnos está moi ben. Nós aquí temos que cociñar, e para que cociñen están os nosos cociñeiros. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía Colmeiro. Un aplauso por eles. Empezamos ben, xa perdín a chapa antes de empezar. Trabucache. Trabuquei, xa, non vais empezar. A ti parece xa normal. Sí, últimamente sí. No, últimamente non me estaba trabando, agora trabeime. Pero bueno, últimamente non me estaba bastante fluido o tema, non? Bueno, a ver hoxe. Bueno, a ver hoxe. Bueno, que tal, como estades? Moi ben. Sí? Vistes que non foi a fin do mundo, non? Que parecía que iba... No. Ana é un pouco exagerada, sempre. Eu pensei que iba o platón, bum, a saltar polos aires, E vai e píllanos aquí. E vai e píllanos aquí, ainda por riba. Estefanía, que tal? Ben. Como estás? Ben. Sabes unha cousa? Dime. Mañá vouche traer o hummus. Mira, deixa que chegue mañá, tráeme o hummus porque levo esperando por él 15 días. Sabes que a semana pasada... Hasta bo hummus. No, a semana pasada fixino, olvidei de traerlo e tuve que comer, porque senón iba a crear mal. Así estás, debo ver. Señoras, señores, ti como ves, ben? Ben. Estás ben? Sí. Sí. E logo vesme mal. No, non sei, pregunto. Non sei. Non sei. E como levas isto de bebé así por arriba, non sei... É para igualar un pouco o nivel. Señoras, señores, imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Pilar de Baralla. Son Pilar, son de Baralla. Vou a facer unhas luras recheas de carne picada e terneira. Pico ben a cebola, pocho, do añado a carne de terneira a tixola, tremezo un pouco, boto yo o resto dos calamares e despois cando lle boto sal, yo perixel, un vaso de viño blanco e un chorro de coñac. Se está iso feito, echeo as luras. Van a tixola, tapas e deixo a cocer 15 minutos. E para acompañalas, collo e fago unhas patatiñas cocidas. Penso que mellor imposible. Rico, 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 rico. Mellor imposible, Pilar, mellor imposible. Sabedes que había unha canción do Xabarín Club que era chove, no grove, neva, en Manzaneda, orballa, en Baralla. É verdad, era así. Xabarín News, emitindo a TVG. É verdad, era un auténtico temazo, Era un auténtico temazo. Eres socio do Xabarín? Sí, son socio, ademais vitalicio. Teño carné que pon para ti para sempre. Bueno, é verdad. Vale, falamos das luras, non? Que é un molusco moi curioso. É un molusco que se cociña moito aquí e que ten 1000 nomes. Non nos imos meter no mundo dos nomes da lura porque isto pode ser xa un guirigay. Sí. Entón, acabamos pelexando. Claro, contádeme que ides facer. Pois eu vou facer algo moi parecido a Pilar. E ti estás ben? Se ti estás ben? É que está me indo ben. Tes febre, non sei, pasouche Que algo? me está indo ben. Levo 2 días. Claro. Teñéndome a receta, Claro. mira. Claro, o de crear receitas novas, viches que non Igual non era o meu. Claro, e dedicaste a copiar. Claro, ahora Vale. O que pasa é que hoxe vou no rellenar de cordero. Vou arriscar aí. Ela ten reira ben, pero cordeiro... Se non lle gusta, digolle que é cabrito. Vale. Que morro ten? Ou que polo, por exemplo. Ou que polo. Claro. Tamén, que máis dá? Ou que é tenreira. Ou que é tenreira, ou que é laqueira. Estefanía? O meu é un plato triunfador. O meu van a ser unhas luriñas recheas de arroz e en tinta. Clasicazo, Un clasicazo. Clasicazo, pero clasicazo gañador, porque a min Os recheas clásicos nunca fallan. Sí, nunca erran. Bueno, Hasta que fallan. Hasta hasta que que fallan. fallan. Non sabemos. Señoras, señores, cociñamos lura, no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. Bueno, A pues ver, vou empezar con un sofritiño, Ajá. simplemente con un poquinho de allo e unha ceboleta, vale? Un poquinho de ceboleta, porque o que quero é darlle un poquinho de jugosidade a eses restos que teño aquí de Claro, cordeiro. isto o que ten aquí, igual o vedes agora na casa, o que ten aquí é cordeiro que che sobrou. Eso é, son restos Non? de un cordeiro asado da festa ou esto de aquí. do que sea. Entón, sobrache un trociño de cordero, Compras unhas luras. compras unhas luras, Claro, aí está.
Prende aí a cociña, porfa, cañotas. Prende aí a cociña, así faz algo. Ah, non, xa estamos. Canto queres? A tope. Sí, porque solo vamos a saltear un pouquiño a ceboleta. Entón, bueno, un pouco cociña de aproveitamento, non? Que nos gusta sempre no programa facelo, pois neste caso vamos a aproveitar ese cordeiro que lle sobrou a Xulio da festa que fixeron onte en Silleda, que foi espectacular. Un fiestón. Moi famosa e coñecida, Sí, a festa do cordeiro lechal. No, vouche ser sincero, isto foi unhos restos que tiña eu no congelador de cordeiro e dixen, vou no asar e vou no utilizar para algo. Bueno, que tamén está ben. Quero dicir, que che sobra dunha festa, teres no congelador, pois podes sacar. E despois o cordeiro, que non é plato de gusto de todo o mundo, que hai moita xente que non lle gusta, desta maneira... No, este non, porque é lechal, pero, claro, este é lechal. Entón, con isto que facemos? Pois disfrazamos un pouquiño a forza do sabor do cordeiro e facemos algo moi divertido e a verdade que é moi rico, moi agradable. E ti falaches con Pilar por se lle gustaba o cordeiro ou dache igual? Non falei. No. Que non arrisga non gana, non gaña. Vale. Entón, mira, a ceboliña, mentre se me pocha eso, vou baixar un pouquiño e vou empezar a desfacer esta carne, porque aproveitamos a carne e mala salsa. Ufua, que salsiñe, eso xa... Mira, a carne está... Eso só para mollar con pan... Mira como está a carne. A carne desfaise, ves? Mira, sale do hueso, sale o huesiño limpo. Isto está fría, se está quente, tiramos dela e xa queda. Claro, pero ten moi bo pinta, eso xa levou un tempo de chup-chup. Isto asouse, a souse no forno. Sí. Claro. Asouse hasta que quixo el. A ver, eu creo que vamos a utilizar todo. Creo que vai estar ben, porque ademais... Vai estar moi ben. O año, o cordeiro así cando é o que diste noviño, claro. Eso está moi rico, non é como cando xa é maior. Sí. Xa, vale. Pues, entonces vámoslo picar. Isto, mira, isto que está máis seco, vámoslo retirar. O seco retíralo. Sí. Aproveita as partes así que están máis tenras, o resto retíralo. No, retirei eso porque se me pasou a min de cocción. Xa. Se estivera ben feito, non había que quitarle nada. Foi culpa mía. Bueno, por certo, a xente que está na casa que nos chame, por favor, 664-483-419, chamade e comentade como lle chamades vos a Lura. Tamén. Vamos facer esa pregunta. Como lle chamades? Lura, Luriña, como que irades? Os nomes que teñades espallados por Galicia queremos sabelos hoxe no Voltas co Prato. E como facedes tamén a Lura? Que receita empregades? 664-483-419. E recordade que, como todos os días da semana, queremos repartir 100 euros. 50 dunha vez e 50 doutra. Como che gusta cando digo, eh? Sí. A pena que non foran para ti. Non. Eso sí que é pena. Marchamos con Estefanía Colmeiro a ver que está facendo a nosa compañeira, queridísima, Colmeiro. Que, como ves a Xulio? A Xulio? O cordeiro. A tope. A Xulio... Pela tope. Xulio xa bastante vai estando aquí. Aguantarse el vivo, sabes, aquí. Polo demais, non sei. Soportades vos mutuamente, non? Eso é moi non? gratuito, A ver, que tes aquí? Conta. Bueno, pois eu estou facendo o sofrito para o recheo. É que tes dous, non? Nun lado tes solo cebola e allo. Efectivamente. E do outro lado cebola, allo, e acabas de botar allo porro, non? Allo porro. Vale. Ese vai ser para o recheo, o que ten o allo porro. No que teño a cebola, o allo e o allo porro agora mesmo, e faltaríame o pemento verde. Vale, entón esta pota vai ser a do recheo. A do recheo, sí. E aí en tú que vas facer as luriñas ou que? Non, aquí vou facer o que a salsa en tinta de calamar, para despois terminar o que é a cocción da luriña nesa salsa. Vale, vas facer coa tinta. Con tinta. O clásico, non? O clásico. E aí vai ir despois rematándose a luriña. Perfecto. Sí. Para o recheo vou aproveitar o que son as aletas e os tentáculos da luriña. Da lura. Sí. E despois vou a sofreír o que é o arroz. Perfecto. Ai, o arroz. Porque o arroz vai dentro da luriña. É que arroz é éxito. O sea, quer dicir, arroz igual a triunfar. Ou non. A ti gustache o arroz con tinta? O sea, valo facer, pero gustache ou non? Eu sempre cociño cousas que me gusten. Bueno. A ver, moitas veces tócache... Sempre non. Non me digas que no teu restaurante todo o que faz gustache. Eu son de bodente. Eu son de bodente. Vamos a ver que lle parecen as receitas a nosa convidada de hoxe. Imos chamar que veña, por favor, Pilar de Baralla. Un aplauso para ela.
Hola, Pilar. Hola. Ves cao que vouche agardar por aquí. Pois guárdame por aí, anda. Vouche poñer por aquí. Porque Como estou moi estás? saliente. Eu ben, e ti? Ben, moi ben. Eu xa te vexo entre tixolas. Sí, pero eu non as toco moito, Non, pois tiñas que practicar. Eu sou máis de falar. Bueno, pois practica, que se venche moi ben. Anda. Bueno, a ver, contame, a lura. Gustache moito cociñar lura? Sí, é Sí? moi rica. É moi rica. rica. E como te chamades vos en Baralla? Nosotros chamamos calamares. Pero calamar en castelán. En castelán, Claro. entonces, lura. Claro, lura. Lura. É que con os nomes, é verdade, eu non sabía que había tantos. Sei que hai moitísimos nomes por Galicia de Sí, lura. é tantos. É tantos. Tantos que hai, pero bueno, cada zona ten o seu. Pasa como con roxós, non? Exactamente. Que hai 1500 Rinchos, roxos... Rinchóns escoitei eu algunha vez. Bueno, Así cada que un... mira, vamos ver que é o que fai aquí Estefanía. Veña, contalle porque dis... Xa cheira ben, eh? Claro, Estefanía di que o seu é éxito asegurado. Sí, o Imos meu ver. sí. A ver, eu vou facer unhas luriñas recheas de arroz Sí, de arroz. e en tinta de calamar. Riquísimo Un clásico. Tamén. Un clásico. Sí, sí, Clásico, sí. clásico. Tanto que sí. Por baralla, Aquí iba a decir, por baralla esta receta tamén a facedes, tamén non? temos, pero os de interior menos, porque claro, Claro. está no seu pescado fresco. E Claro, vos a lura Son aí as pasamos cargas. como nós en Arzúa, non? Exacto. A lura non chega Non ao chega río. moito... No. Bueno, pero pois bueno. hoxe é o día para probalas Sí. en tinta, non? Moi ben. En tinta, Aquí teño que o sofrito para o Sí, recheo. pois ten boa pinta, A base de cebola, Pero allo... non lle botaches o pimento vermello, que lle dá moi bon sabor, é moi rico. Por favor. Eu para esta receta uso vaya pimento fallo. verde. Vaya fallo. Non lle Home, botaches o pimento O pimento vermello. vermello é que... A ver, o pimento vermello está moi ben, pero Está nesta moi ben. receta o pimento vermello máis doce e non me interesa Non nesta contes, receta. non me contes películas. Non me Mira, contes películas. Eso nada, Ay, eso añades un nada, pouquiño máis de eso sal, xa lle nada. quitas sabor de dulce. Aí está, Pilar. Un aplauso para Pilar. No. Un aplauso para Pilar. A mí eso non me convence, É que, por favor, seguramente por favor, se convence. rompendo xa así un no. estilo de Claro. toda a vida se lle botou pimento vermello, por favor. É que- Exacto. a E que ti se lle utilices conte. o... A ver, eu utilizo o creo sal gordo, que que ten máis sabor que ese. que o sal fino. Eu utilizo Bueno, o sal este gordo. é un sal que se que está aí entre os dous, entre No, no. o fino e o Ese é o gordo. populpo. Vale, No, mira, no, no, mira, no. mira. Galego en polvo. Pilar, Que? escoítame unha cousa. Vamos marchar xunto a Xulio. Pois sí, aquí será está- mellor, será Hostia, mellor, porque non sei. Está la deprimindo. No, Pues eu eso estou ao final. temblando. Despois ao final, cando probemos, sabemos se vai ben Non ou sei non se vai che ben. deixar a ti o mandil Está caña outras e que sigas Escoita, o miña eu si receta. sigo o que no. di ela xa está. Vamos a ver logo a Xulio a ver que fai. Estou temblando, A ver, Xulio, que- Xulio, espera. mira. Este é máis experto. Vouche contar, eu A ver, te vou a facer un fixeches aí? recheo espera, Sí, espera, sí, espera. moi parecido ao teu, pero en vez de tenreira... Espera. Gusta o cordeiro? Sí. É salve moi rico. Salche moi rico. Pois Vale, mira, vale, ahora eu tiña aquí unhos restos de cordeiro asado, Sí. entón o que fixe foi un relleno do estilo do teu, pero sustituindo a tenreira por Por cordeiro. cordeiro, xa. Entón, ligueino cun poquinho de fariña e leite para que me Ajá. quede un poquinho máis Xa, máis xa. compacto Xa, e teño xa. aquí metido xa. Entón, agora, xa que estás ti aquí, vou aproveitar para ir rellenándoos. Ves, claro, xa queres que vaya vendo, non? Despois ti que faz? Pásalos por... Vou pasarlos por fariña e vou nos fretir. Non vou facer en salsa. Claro, eu non os paso por fariña. Non. Claro. No. Eu Pois nós paso por fariña, eu se non secos ben queres. antes con papel de cociña, Ah. e despois sí que frito tamén. E pois xa van a tixola. Vale. Non será mellor que lle fagas caso a ela? No. Bueno, cada maestrillo tiene su Ah, rollo. sí, pero ela non, non? No, porque eu quero que me queden crujientes, Tamén. porque eu non lle vou facer Claro, salsa. Xulio sí, que o fagan como queira, pero Estefanía no, Estefanía, No, por favor. Estefanía, no, Por te fagas favor. como podas e como queiras, Ti eres un pouco Xulio, non? Ti eres un pouco de Xulio. Ou non? Son Pilar? muller. Que queres que che diga? Vale. Pero escoita, despois de... Vas a un Vale. novo, joven, Claro, rubio, claro. guapo, que- Bueno. Non dixa nada, pero bueno. Non vos preocupedes, despois cando acabe o programa xa vos dades os números, vale? Sí, sí. Sí, Non hai sí. problema ningún. Eso ya está feito. Eso está feito. Pilar, Dime. Pilar, Que- escoita unha cousiña. Que escoito. Agora é cando che teño que preguntar cal che gusta de momento máis das dúas, pero é que claro, dame medo. Aquel cheiro moi ben. E este ainda me Este chegou non o cheiro. cheirou. Este non cheirou. entonces- Xulio está cociñando en frío. Aí está, estou entre Pinto e Valdemoro. Entón está igualadiño de momento. Sí, de momento está igual de día. Vale, bueno. A ver, Bueno, a moi ver. ben. O final sabrase. Vou-te mandar á zona de sufridores, aquela cadeira dali. Porque Vale, ela ten un suflé. ela ao seu rollo. Da igual o que Me lle gusta a diga. mí. Sí, sí.
que tens que ir àquela cadeira de sufridores a sentarte, despois chámoste, vale? Vale. Veña, un aplauso para Pilar de Baralla, que está con nós, que non voltas co prato. Ai, Xulio. Bueno, vas ben, non? Sí, eu... Bastante ben. Sí. Gustalle cordero, así que xa estou tranquilo. Por eso, vamos falar co xente da estrada. Por ali está Fina. Fina, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Pues estou de pé mirando. Moi ben, estás de pé mirando, moi ben. Moi ben. Estou de pé mirando para vos porque estou no balneario. Estás no balneario? Sí. Pero que dis, que fuches coa viaxe do Inserso ou non? No, sí, Ai, sí. estou ca viaxe do Incenso. Ai, que ben, É que que tal se vou está aí? estar 12 días de relajación. Bueno, mira, xa nos ten que querer ben Fina para estar no balneario e estar mirando a televisión de Galicia tamén, Sí, sí, é de pé. Mirando por vos. É de pé, pois vamos che mandar un aplauso e moito cariño, Fina, un aplauso para Fina. Pois mandadme porque teño unha partida de sushi e interrumpina por culpa vosa. Ves, que maravilla. Pois sí. Vale. Oiche, non sei que dixaches, Fina, porque estaba aplaudindo xente e non escoitei. Dicen que teño unha partida de tutti e que estou aplazada. Non me digas que están esperando para xogar ao tute contigo e nós aquí molestándote. Estou no Dávila, en Caldas. Vale. Bueno, Fina, pois nada, iba-che preguntar polas receitas, pero vouche deixar xogar ao tute, vale? As recetas levan moi boa pinta as dúas. Vale, pois mira, moita sorte no tute e xa sabes que o que perde ten que pagar o café. Vale, moi ben. Veña, un bico grande, pasa moi ben, disfruta das vacacións. Gracias. Veña, chao, Fina. Igualmente, chao. Chao. Que maravilla, cando te chaman así e che conten estas anécdotas, é cando mola realmente estar neste programa. Señoras e señores, vou vos contar unhas cousiñas, porque a lura é un molusco curioso, que ten certo parecido cun torpedo, podemos decir, e sí, como bo cefalópodo, leva unha bolsa de borro que emprega a discreción cando vento ao perigo. E ollo, que, ademais, pode cambiar de cor como o camaleón daquela canción para camuflarse dos depredadores. Na praza veredes moitos cefalópodos, chocos, grandeiros e bastante recoñecibles, e sí, todo tipo de luras. As máis grandes adoitan ser de arrastre ou altura, un produto excelente, pero se hai da ría, pescade unhas poucas que están riquísimas, son escasas e de sabor delicado e non moi baratas. Todo hai que dicilo. Sexan luras ou luriñas, guisadas, en empanada, enceboladas ou recheas, realmente son maravillosas. Animádevos e probade con elas. Coas nosas receitas de hoxe, por exemplo, xa sabedes que estará todo, como sempre, en @voltascoprato pendurado, Seguídenos, que estamos aumentando a familia dos Platters e estamos encantadísimos de que nos sigades. Vamos con Estefanía Colmeiro. Estefanía, que? Aquí, cuidado. con un pouco de masa televisiva. Sí. Desa que ti faz. No. Temos aquí o... Piches. Quero pedir outra vez. Mira, máis televisiva. A ver. Piches. Con ese toque cañotas, teño que gañar. Tens que gañar, está gañadísimo. Bueno, pois aquí temos o que é o arroz, Vale. xa finalizado con esa maxia. Moi ben. O que lle botaches, dixetes, os rabiños da luriña, non? Que lle botaches certas partes da lura e ademais levaba todo o sofritiño que fixeches antes. Efectivamente. O porro, a cebola e o allo, non? Pode ser? Sí. Teño todo E o aquí. pemento verde. E o pemento verde, non o vermello. E mollamos tamén un pouquiño con viño e despois caldo. Ola, Sí. que guai. Entón quédanos este arrociño así un pouco meloso, cos restos tamén da luriña, que vai ser o recheo das súas luras grandes. E aquí temos o que son as luras, que as podemos pedir limpas no mercado, podemos las limparnos. É moi sinxelo, teríamos que tirar, bueno, nestas xa están limpas, pero bueno, teríamos que tiralo polo que é a cabeza, polos tentáculos, e xa sae o que son a tripa, así, coa vaina. Sí, porque a vaina é eso que é así duro, como se fose... Como se chama? É que non sei como se chama, sí. A parte de dentro, non? Sí, Que é a así pluma. duriña. Vale. Eso sae. Vale. E se non sae, bueno, pois tiramos dela, Sí. que quede ben limpiño. Vale. É moi importante, porque poden vir con areas e para asegurarnos, vamos a limpalos ben por dentro. Entón, o truquiño, bueno, neste caso xa lle vou quitar as aletas, porque se usan para facer o que son o recheo. Por exemplo, ti as aletas que dicías antes, as aletas utilizas aquí. Claro, non se desperdicia nada. Non se desperdicia nada da Nunca. lura, nada, nunca. Nada. Nunca de nada. Nada de nada. Perfecto, vale. A pluma, bueno, A pluma e a tripa que porque non, É tripa que non se come. que non se come.
Ti non te Entón- vas a... O sea, a pluma igual che queda de escarbadentes. Por se Xa, che queda aí de arroz, Sí. úsalo de cañotas para comer, escarbadentes. Podes comer? Podela Sí, sí. reservar. Cañotas, sí. Eu sí, di. Bueno, a ver, para Entón. darlle a voltiña ás luriñas, nada, collémolo pola puntiña Sí. e xa é moi sinxelo. E así, métela así polo dedo. polo Vale, dedo, vale, vale. asegurámonos de que si teñen areas, pois Que lavámolo fácil. ben, claro. Que fácil. Lavámolo ben debaixo do grifo, que Claro. quede limpiño, para que despois no recheo... Truco da voltas co prato. Truco Sí. de Estefanía Colmeira. Para Collemos a que- cabeza da luriña, co dediño damos a volta, non? Efectivamente. E así podemos limpar ben, porque moitas veces queda con area. Queda ou con area, impurezas, non? Ou algo así. Vale, efectivamente. vale, Eu creo que é unha cousa que hasta podes facer ti. vale. Xa estamos. Aquí está todo o mundo aficionado a darlle a cañotas. Vale. Como lle gusta a Estas xente como darlle a xa cañotas? temos limpas, vamos a Pois quero ver como recheas. rellenalas. Podo ver como recheas unha, Por sí. suposto, mira, Vale. eu para rellenalas tamén outra cousa que uso que É a manga. é moi sinxelo é coa manga. Sí, porque Xulio, por exemplo, tamén o utilizou. Tamén tiña a manga, que o vimos antes con Pilar, que tiña a súa manga e iba enchendo as súas Claro, luriñas. pero Entón, moitas tamén. veces, sí, porque é máis sinxelo, é máis rápido. Na casa moitas veces tendemos a ir máis pois, sobre a marcha, Claro. cunha culler, coa man. E aparte de dar máis traballo, máis engorroso, Sí. isto unha vez que tes así dentro da manga xa verás que rápido Vale, pois veña. Cortamos a punta da manga. cortamos que é o a de punta da manga. Ti na túa casa fas algunha vez luriñas ou piches a túa nai ou a túa Sí, a sogra? miña nai, a miña tía, os meus sogros, eso sí, eu... Bueno, Ti non? pois eu estou por aí cando están facendo. Ti estás para catar. Claro, hai que saber Bueno. catar. Mira, son super fáciles de encher, ves? Efectivamente. E vamos a poñer un palilliño para Ele estaba lle despois... poñendo tamén uns escarbadentes para pechar. Efectivamente, Claro. para pechar. Porque despois, por exemplo, os carbadentes consigue que non che salga para fora cando O cociñas. recheo, efectivamente. É como cosela. Vale, vale. Pois sería outra opción, pero pasaríamos demasiado traballo Demasiado traballo, sí, sí. cosendo. Vale, vamos a encher outra, veña, para que se vexa na casa. E despois marchamos con Xulio. Outra cousa Sí. importante, Mira, fixadevos como mete aí a manga. Paca, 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 paca. non Vale. enchelos demasiado. Tens que deixar un pouquiño, Un non? pouquiño, sí. Vale. Un pouquiño para eso, para poder meter ben o escarbadentes. E se os enchemos moito, despois na cocción, cando encollen un pouquiño, Ah, botan por fora. efectivamente. Ou podría hasta reventar. Perfecto. Vale, pois marchamos con Xulio Mato. Deixamos aquí enchendo as luras a Estefanía Colmeiro. A ver como vai. Don Mato de Silleda. Que tal? Moi ben. Ben, Mira, contoche todo o que teño aquí. perfecto. Aquí estou fritindo xa os meus... As miñas luriñas, xa vale? tes aí as túas luras recheas. Xa están aí. Vale, vale. Vamos a deixar hasta que dobren un pouquiño. Vale, vale. Aquí teño a segunda tandada para botar. Este é o jugo do asado do cordero. Ah, vale, o xugo todo, vale, Eso é, perfecto. que simplemente o que vamos facer é para ligalo, porque non queremos que se concentre moito o sabor, vamos a botar un pouquiño de agua con maicena, Sí, con fariña, maicena ou fariña de... sí, sí. Fariña refinada de... Refinada. De millo, Que digo eu, ti, de que decías que era o recheo da túa lura? de cordero, De cordeiro. de cordeiro, Pregunta de concurso, de que están recheas as luras de Xulio Mato? de cordeiro. Estás seguro? Segurísimo. Sí? Segurísimo Do que tiñas no congelador. Do que tiña no congelador. Que era un... Un cordeiro. 664-483-419, chamade a voltas co prato porque hai 50 euros en xogo. É que... Vale. Pois sí que chamaron rápido. Pois sí que chamaron rápido, sí. Sí, sí, sí. Sí que chamaron... Bueno, creo que imos ata a serra maravillosa de Outes. Carmen, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Ben, A ver, chove aí ou non, porque aquí está caendo o mundial, eh? aquí moito, aquí moito. Si chove aí a mitad do que aquí, andades en barcas todos por a Serra de Outes, eh? E máis aire tamén. Algo tamén. Bueno, Carmen, veña, por 50 euriños, de que están recheas as luras de Xulio? De cordero. 50 euros, que marcha. Moi ben. Para a maravillosa Serra de Outes. Moi ben, Carmen, eres de comer luras ou non? Sí, e máis eu pescas o meu marido. Ves? Ah, mira. Ves? Persoas propias. Non como a Xulio, que non pesca nada. No. Ves? Ti Sí, polo pero menos, bueno. ti polo menos tes alguén que as pesca. As sulidanllas pescadas, sabes? Dalle pescada, exactamente, exactamente. Pero eu polo menos guisoas. Ti que fas? Eu miro para ti. Claro. Carmen, vamos a mandar un bico moi grande, xa sabes que podes vir ao programa cando queires, vale? Vale. Veña, un bico grande. Chao, chao. Chao, chao. Chao, chao. Como vas ti, querida?
Bueno, eu acabo de saltear agora as luriñas aquí en aceite, que estén ben doradiñas. Vale. Desglaseinas con un pouco de brandy e agora voulle colar a salsa en riba. Valle botar un pouco para que se rematen, non? O coador este chinés que ten forma de gorro chinés. Cochino para pasar as verduras. Sí, vas... Moi ben. Vale, vale, E xa Maravilla, cocen na salsa de non sei que calamar. estaba dicindo Xulio aquí dela, pero bueno, vamos a falar co público da Voltas co Prato que temos Que a Pilar. retés, algo va retendo. Vamos con Pilar, veña. Vamos. Hola, que tal, como estás? No, Pilar, Ai, pode estar aí que vou pode eu, estar. Ai, vale, Ti non te vale. levantes, Mellor, non te mellor. canses. Non te Mellor. hernies, Pilar? Non, non. No, Nada. tranquila. A ver. A ver, contame, Pilar, A ver, como estás? que che conto? No, quero que me contes como ves as túas receitas. Vexo as dúas recetas moi ben, pero receitas ben, pero a dela gusta o olor. Ui, ves, Sí. viñas moi lanzada, porque claro, Xulio Claro. é o guapo, tal, non sei que, pero... aquela recende, A recende ben. A ben, recende ben. está en baralla, Ahora, sí. verdad? Sí, sí. Chamaron, te dicen, que ven cheira aquí. Que ben cheira. Pero non sei, agora hai que probar despois ao final, a ver cal delas son as mellores. O sea, ti viñas cunha idea, viches a receita de Xulio e dixeches, a Sí. mellor a receita de Xulio gústame máis, pero Pero, aí hai o un nariz, pero. o nariz non engaña. No. Está non recollendo engaña, cable. non. Estou recollendo, sí. Sí, verdad? Sí, a verdad que sí. Ahora- Así que non sei. Non sei de que lado me vou a posicionar. Claro, a ver que pasa ahora. Isto despois é o que dice. Claro, o Só padal. para- O padal. Bueno, Vale, pues vamos ok. a ver como un plata Xulio. Dámoslle un aplauso a Pilar, que está con nosco aquí no Voltas co Prato. Bien, Vamos alá. bravo. Vamos xunto a Xulio a ver que fai o noso queridísimo home de Silleda. Bueno, pues mira, Cociñeiro de Silleda. vamos alá. Mira, aquí non che dixen nada, pero aquí, como ves, teño ese de colorines que ten pimento vermello. Sí. Eso Ah, é, que ten pimento vermello. Ten pimento Moi ben vermello. apuntado aí. eso é unha vinagreta que lle fixen. porque Pilar, escoitaches, fixo unha vinagreta Xulio que leva pimento vermello, eh? Vale, Eso, vale. Creo Entonces que xa- especial para ti, eh? Logo Hombre. xa... Non o Hombre. levaba A ver. para e dixo, voulle picar. No, sí que o levaba, que o tiña aquí xa. Ter tiño, pero ainda non picara. E non o picar, eh? Lle deu Eso é. tempo. Mira, Moi ben. Entón aí teño, aquí, isto é... A salsa, non? Do Este é unha- cordeiro. No, Non, esa siña pensei que cordero era- está aí, mira. Esa pensei que cordero era vamos salsa a botar de aquí, que a temos aquí xa vale. ligadita, como ves, con nada, cunha culleriña pequena de maicena. Moi Que ben. vamos a botar un pouquiño por riba. Ajá. Que rico. Isto vai dar o toque de... Vai estar moi rico isto, potenciar o sabor do señores e cordero. señores, vai estar moi rico. E agora vamos É unha pintaza poñer espectacular, tamén un pouquiño desta vinagreta, Wow. que lle vai ir moi ben, porque lle vai dar un toquiño de acidez, de pimento vermello, pimento verde, a propia ceboleta que fixemos o sofrito. Buah, que Que pasada. dai un toque crunchy Vale, tamén. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato polo seu prato. Pilar, vente con nós, veña, que vamos probar. Vente por aquí. Ti pasa palo, veña. Arranca. Tes unha E collerina, Pilar, ti vente Xulio, conmigo. para- A ver, Estás preparada? deixarme. Encantada de la vida. Sí. Estou A ver, Non. ponte aí, ponte A o ver. teu prato aquí. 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 Este é o de Xulio, Espera, non? espera, ainda non podes probar, Ainda Pilar. non podo, Hasta xa que eu che diga, non xa podes. teño as ganas de A ver, probar. Estefanía, contame como vai o teu. Veña, que temos que dar paso á hora galega. Bueno, aquela pois xa tamén ten eu moi aquí boa agora pintiña, mesmo teño Ajá. xa o que é o Ah, mira. chipirón recheo e aquí Moi temos ben. a salsiña que para espesala un pouquiño máis tamén lle botei un pouquiño de fariña de millo refinado Moi que ben. sempre axuda a eso. Sí. Pois vamos, Colle un pouco de corpo. vamos coa pregunta de concurso. De que encheu Estefanía as súas luras? De arroz. De arroz. De que encheu Estefanía as súas luras? De arroz. 664-483419, chamade ou a voltas co prato. Pilar, agora sí, podes empezar a probar. Podo empezar a probar? As dúas, a que queiras. Temos aquí a de Estefanía, Vou que empezar non ca de pedían un Xulio. aplauso para ela, así A ver. que pido agora o aplauso para Estefanía Colmeiro. Aí está, Pilar de Baralla, que nos trouxo luras do Porto de Baralla. No seu porto particular. Está salada, Oi, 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 oi. Eso, tens que decirlo ti. Pilar acaba de dicir a Xulio, taljo salada. Oh, Mira, toma un poquinho de agua, si queres. Sí, sí. sí, sí. Pois ti vai probando, Pilar. Xa probou o de Xulio, que estaba recheo de cordeiro, e dixo que estaba un pouco salgado. Sí? Está un pouco Futura, salgado. sí. No público, a xente está debatendo. Hai moito debate agora mesmo no público do Voltas co Prato. Bueno, pois ahora vou Pola cara probar. de Pilar. Vamos alá, Pilar, coa segunda. Mentras tanto, nos agardamos a chamadiña, dos 50 euros do Voltas co Prato. Recordade que pica podes tamén chamar. un pouquín. Que pasou? Pica un pouquín. Ai, Pilar. Pilar, empezaches moi lanzada con Xulio ao Sí, final. é unha decepción. Vamos alá, Pilar, que temos que rematar o programa.
Dade más mans. Ui, Pilar está probando, degustando. Vamos a repartir cartos. Hola, Adelaida, ¿qué tal? Boa tarde. Buenas tardes. ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. Por 50 euriños, de quen cheu Estefanía as súas luras? De arroz. 50 euros que marchan, para Adelaida, moi ben. Muchas gracias. Un bico grande, chao, chao. Vamos alá, Pilar. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? A cousa está difícil. Bueno, pero tesme que dicir un porque xa me están espiño máis rocío que, cañotas, dá paso. Temos que teñen que empezar o programa, Pilar. Pilar. Tesme que dicir un, Pilar. 3. Ai, Estefanía, Estefanía Coimeiro. María. Moi ben. Bueno, Pilar. A min este se daba un pouquinho salou. Marchamos. Señoras, señores, queden coa actualidade, queden con a Galega. Vémonos mañá, venres, aquí, na Voltas co Prato. Chao.